Si, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel voltar a ver a morte da tartaruga. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Bon, boa tarde a todos e todas. Estou mal de ollo, episodio perdido, citas encontradas, bla, bla, bla. Creíades que o season final era a semana pasada, pero non, era brincadeira. Esta semana e tratamos con Miguel e Churi, como de costume. Hola, boas, que pues, tal? Hola. O grande hype esta temporada, ¿no? Holocausto Caníbal. Caníbal Holocaust. Filme de temática infantil, sí, fantasía, Disney a todo. Sí, bueno. Ideal para sobremesas ou festas. Sí, aí non teño aí o estómago medio centrifugado. Que filme tan chungo. Bueno, eu son defensor con matices. Pero é durillo. Sí, non por mala, por jodida de ver. Eu apartei a mirada varias veces. Sí, eu fixen a mítica de non vou ver o da tartaruga e ao final acabei vendo, e ao final vin todo, pero vamos, sí, foi lembraba un par de cousas aí, o da rata me deixou aí, sí. Aparte como primeiro, non? Sí. Me deixou aí, Sí, que claro, da parte das mortes animais que son reais, que son, temos que recordar, son moitas, son 6 mortes animais, que son, bueno, a parte da tartaruga, non da araña, da tarántula esta, da tarántula, a serpe. Sí, pero logo o porco, o bueno, cando lle quitan a cara ao mono, que para min é moi cruel tamén. Sí.
Non sei. No, o sea, o tema animal era terrible, xa cando entremos máis en detalle na parte específica dedicada ao filme, pois xa falaremos deso e de moitas outras cuestións, porque o filme é problemático a varios níveis, ¿no? Sí. En plan, a pesar de que igual podría ser unha denuncia ou de feito presentas así, ¿no? Unha denuncia da intervención, digamos, occidental, ¿no? No terceiro mundo e tal, en realidade un filme un pelín racista, bastante misóxeno, bueno, non sei, que ten todo... Ten todo malo. Sí. Claro, é un filme que intenta ser eso, ¿no? Denuncia e acaba sendo denunciable, casi. O foi. Sí. Pois antes de, se vos parece, antes de entrar nesta parte, repasamos, en realidade non hai moita marxen porque aínda subiuse o episodio anterior onte ou antonte, entón non houve moita marxen para que a xente intervise nas redes sociais, mas temos un comentario de Momiño. Mal de Oller. Votaremos vos en falta. Se hai un clube de Maldeollers, pídome presi, naturalmente. Sí, claro. Proclamación. Adxudicado. Agardando con intriga ese fun footage que aparece ao final do programa. Que emoción! Foi unha temporada xenial, noraboa e apertas os tres. Até a vindeira, que espero que non tarde. Pois, contamos con que non tarde moito, pero bueno, eso, moito obrigado, Momiño, como sempre, sí. Pues guai, porque se alguén non comenta, Momiño está aí. Superactiva, sí. toda tempada. Que guai, sí. Bueno, pues se vos parece, entramos agora na pausa musical e continuamos co filme. Moi ben. Bom, que estamos aquí de volta. Lembremos, en termos normais sería o episodio 30, 31 se contamos o piloto, mas é o Lost Episode da temporada. Fan putollo. Pois nada, falamos de Cannibal Holocaust e por comezar nalgún ponto poderíamos falar de ese cara dura que é o seu realizador chamado Ruggero Deodato. Bueno, Ruggero Deodato quen é? É un señor que nace o 7 de maio de 1936 en Potenza, Basilicata, Italia. Por ir rápido, non debía vir dunha familia pobre precisamente porque se muda a Roma a un bairro relativamente de renda elevada, ¿no? O bairro de Parioli, ¿no? Nada, o tipo é un pouco un flipado do cinema,
e comeza a facer como pequenos papéis, sendo moi novo, ¿no? Pois eso, pequenos papéis en diversas producións e tal, ¿no? El di, participei a inicios e mediados dos 50 nun puñado de filmes e fun até chamado por Federico Fellini para facer un casting para un papel e tal. Non collería, ¿no? Pero tiene que mencionar a Fellini en algún momento, ¿no? Non me lembro para cuál, pues, que máis dá, ¿no? Un de Fellini. Mas por nese intervalo, digamos, entre os papéis anteriores e o casting, ¿no? Tiña pasado pola puberdade, ¿no? Tiña perdido o meu charme infantil, ¿no? Usaba lentes, tiña unha pel ruín e nada, fun descartado, o sea, tía granos, imagino que e tal, e fun descartado inmediatamente. Esa foi a miña última tentativa de actuar. Mas a experiencia convenceume totalmente de que o cinema era o camiño para min. Eu sabía que ia facer filmes, só que tiña que ser atrás da cámara, ¿no? O sea, non podía ser actor, pues nada, pues quería estar no cinema como fose. E pa que técnico de son, pa que realizador, ¿no? En realidade non lle foi excesivamente difícil, porque os pais estaban relacionados coa familia, bueno, con Rossellini e con Ingrid Bergman, ¿no? E entón, pues, como que un pouco tipo certas axudas para... Sí, era moi amigo do fillo. Renzo Rossellini. Nada, de feito el di, o sea, non ten ningún problema, para que, non? Eu estaba faminto por cinema, non? Faría calquer cousa que me dese a posibilidade de moverme nun set, de coñecer novas persoas, facer novos contactos, tal, non? Tendo traballado con Roberto, o Robert aí, o Robert, ¿no? Con Rob construí unha sólida reputación para mí e mesmo ainda que fosen poucos anos, entón encontrar traballo no cinema non foi difícil. Aproveitou ben o trifásico, ¿no? Sí. O colega, o Rob, pois, bueno, ao final acaba traballando con bastantes directores e tal, destacaos prácticamente a todos por algún aspecto, ¿no? Pois el Rossellini o tema do realismo, máis tamén traballou con Margheriti, con Ricardo Freda, con Mario Mendoia, con Sergio Corbucci. Sergio Corbucci destaco moito polo tema da violencia. Foi un realizador que fixo moito spaghetti western, moi exagerado, moi violento e tal, ¿no? Bueno, esta é máis ou menos a historia. El, de feito, traballou en diversos xéneros e el, por iso non se reivindica como realizador de terror, ¿no? Reivindíquese como realizador, ¿no? Xa vai ser eso, ¿no? De tal, e que as persoas chamanme de director de terror, ¿no? Mas na verdade eu só dirixín un par de filmes de terror, ¿no? E non me estou referindo aos habituais, ¿no? Con os que estou asociado. Caníbal Holocaust non é un filme de terror. É apenas unha representación da realidade. Non é a miña culpa que o mundo no que vivimos sexa tan violento e escuro. Claro. O sea, non era terror, era... Bueno, sí. Non foi entendida ben. Non, claro. Era un costumbrista. Pois isto sería máis ou menos o que eu teño de Ruggero Deodato. Ruggero Deodato ten unha carreira que se prolonga todos os días. De feito, o último filme, non sei se é de 2016, que se chama Ballad in Blood, ¿vale? Que xa falei dela aquí unha vez para decir que é unha bosta e tal. E bueno, o sea, o máis destacado que ten Caníbal Holocaust, agora ven o riso de Miguel. E bueno, é unha que é do mesmo ano, de 1980, que se chama Quella Vila Canto del Cementerio, creo. No, esa de Fulci. Bueno, The House at the Edge of the Park, ¿vale? Que bueno, que sigue un pouco a esteira de Last House of the Left de Craven, e é unha historia que foi rodada antes foi rodada antes, pero estreada sí. non sei depois, non sei como foi a historia, porque esta tivo problemas depois na estrella, xa entraremos nisso, problemas legais. Bon, de onde bebe Caníbal Holocaust? Caníbal Holocaust, sobre todo, bebe dunha mente enferma.
Está inspirada, digamos, aparte de Rossellini, claro, ¿no? Un subxénero que naceu, a pesar de que hai antecedentes, naceu na Italia en 1962, que é o subxénero Mondo, os documentarios Mondo, que, bueno, o primeiro de todo sería un realizado por Paolo Cavara, Gualtiero Jacopetti, Franco Prosperi, que se chama Mondo Cane. Bueno, traducido como en español creo que foi Este Perro Mundo, Mundo Can, ¿no? En realidade é como un, digamos, se somos non literais e non adecuados un pouco ao sentido que ten en italiano, sería Este Puto Mundo, ¿no? Algo así. Ahora que dixo de Mondo Cane, o cantante de Fate No More, Mike Patton, ten un disco que se chama Mondo Cane, que son así versións, e el cantando con a orquesta de 60 e pico músicos e tal, e son versións de cancións pop italianas dos 50 e dos 60 e tal. E bueno, nada, así como dato curioso. Eu vi Mondo Cane, ¿no? E que tal? Quero dicir, sensacionalismo. Bueno, pero digamos os filmes Mondo posteriores foron máis sensacionalistas que sí, un pouco é como eso, documentarios sensacionalistas en un fío moi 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 claro e dándolle un barniz así como artístico, ¿no? Hai un narrador que reflexiona sobre a vida, as cousas, non sei que, ¿no? Mentre este estampondo, pues, eso, ¿no? Cousas sensacionalistas, ¿no? Este filme que podría ser considerado bosta de algún modo, realmente estivo nomeado ao Oscar na categoría de trilha sonora, que foi feita por Riz Ortolani. É que é moi boa. Bueno, de feito xa de principio pon dos nervios. Sí. Cando están a Falas de Caníbal Holocaust, non? Sí, sí. Ainda estou falando de Mondo Cane, vale. Pero o sea, o mesmo compositor. Sí, claro. O sea, a inspiración, digamos, no Mondo chega ao punto de que Deodato, digamos, a produción, non sei que, contactan con Riz Ortolani para compor, digamos, a trilha sonora de Caníbal Holocaust. Ben, está baseado no Mondo, o sea, está inspirado no Mondo. Deodato era un gran fan deste tipo de documentarios. Sí, que como a categoría documentari, sería fundamentalmente o mesmo, documentarios sensacionalistas. Sí, intercalar imaxes reais con imaxes sacadas de outros lados ou algo posto aí para crear violencia violencia ficticia dentro de ser un documentario. En algúns casos hai partes, por exemplo, hai documentarios que sí que mostran mortes reais, por exemplo, ¿no? Temas de arquivo, en algún sitio en conflicto, tal, ¿no? Pero fundamentalmente é sensacionalismo, é o procurar o tema da morte, o tema de etnias exóticas, digamos, para o Occidente, o que o sexo, ¿no? O que dentro desta peli facía Yates, o de Last Road from to Hell ou algo así, ¿no? Fundamentalmente estes reporteiros que se aparecerán en Caníbal Holocaust, pues, que están facendo un Mondo, están facendo un documentario Mondo. Claro, está o tema do canibalismo, que penso que en algún mondo sí que se trata, ¿no? Mas hai unha tradición anterior italiana de filmes caníbais, ¿no? Hai un realizador con que Ruggero Deodato ten unha grande rivalidade porque se disputan, digamos, a paternidade do subxénero, que é Umberto Lenzi, que en 1972 fai unha cosa que se chama Il paese del sesso salvaggio, un filme, que dicir, nese sentido Umberto Lenzi sí que inventaría o subxénero, mas era algo que se orientaba máis á aventura, ¿vale? Era como unha especie de aventuras na que había caníbais e tal, pero o canibalismo ni sequera era un tema central, ¿vale? Quizáis aquí tampouco, non, é dicir, o factor caníbal tampouco é que sexa moi relevante. Isto é máis unha
peli de vinganza porque os outros son uns fillos de puta e van a masacralos. Pero non sei tampouco que o canibalismo teña un papel moi relevante. Bueno, ao final é o que acaban facendo con eles, non? Acaban comendo e xa está. Sí, bueno, xa que están bueno, tamén ofrécenlle están comendo un fulano aí, ofrécenlle. Sí, no inicio de todo, cando vai o xército colombiano, non sei, o peruano, non sei, o tal, están comendo unha man. Non sei se eso sería dun macaco, pero ten pinta de ser unha man humana. Bueno, son caníbais. Sí. Neste caso, en el país del sexo salvacho tamén hai algún tema de canibalismo, mas é algo... digamos que é unha versión de A Man Called Horse, o western no que hai un branco que acaba pues, nun campamento de indígenas americanos, ¿no? E acaba por convertirse nun deles, ¿no? Acaba como integrándose na sociedade que o secuestra, ¿no? Tal. Bon, pues digamos que este filme en Alemania foi titulado en Alemania foi titulado en italiano como Mondo Caníbale, ¿no? Aproveitando un pouco o tema do mundo e resaltando, digamos, o aspecto caníbal. Entón, os alemáns fliparon moito con este filme, en plan, queremos unha segunda parte e tal, e como había parte da produción en alemán, pois ofreceranlle a Umberto Lenzi realizar unha segunda parte que sería o último Mondo Caníbale. Umberto Lenzi dixo que quería cobrar o duplo do que cobrou en el país del sexo salvacho, e entón os produtores alemáns dixeron, bueno, pues nada, ¿no? Pues chao, pues xa está. E entón aí aparece. Sí, claro, se iso corre, bueno, pues non sei, este rapaz e tal, Ruggero Deodato, que acabará por realizala en 1977, ¿no? E el defende que ese é realmente o primeiro filme do subxénero de caníbais, porque era como o canibalismo tiña un papel central, era algo máis enfocado cara a mostrar caníbais, ¿no? Claro, porque a outra era máis de aventuras, non? Sí. Bueno, e esta era de aventuras tamén, Esta seguía un pouco a esteira do cinema de aventuras, exploradores, paraxes extrañas e tal, ¿no? Xa tiña algo de tirada o subxénero, porque houve como misturas no mesmo ano 77, por exemplo, un outro caradura que se chama Joe D'Amato, que é un tipo, bueno, que tocou varios paus sen demasiada fortuna, entrou no terror tamén, fixo algunha de zombies, bueno, algunha cousa gore e tal. Pois colle o mito esterótico de Manuel e fai Emanuel el ultimate cannibali, ¿vale? O sea, mistura o cinema erótico de Manuel con concretamente a Emanuel negra, digamos, porque hai dúas Emanuéis, unha branca e unha negra, ¿no? Pois colla negra e a pon, pois non sei onde era. É o primeiro filme caníbal, certo, non sei exactamente onde era, pero era o primeiro que se situaba en América do Sur, ¿no? Porque o de Lenzi creo que era en Malasia e en Papúa, ¿no? E a Deodato tamén, ¿no? E este é o primeiro que sitúa os caníbais no contexto da América do Sur. Que máis? Relativo ao filme de Cannibal Holocaust, hai unha referencia moi clara ao mundo. Hai algún momento no que, para convencer a esta Manuel de que vai a América do Sur a facer unha reportaxe sobre os indígenas, non sei que, pois mostranlle filmes, o sea, metraxes como se fosen do sitio onde vai a ir, que son tirados de documentarios mundo. Entón, bueno, pues aí está a relación un pouco directa con Cannibal Holocaust, ¿no? Bueno, en 1978 temos La montaña del Dio Caníbale de Sergio Martino. Sergio Martino tamén é un director que me mola bastante, a pesar de que, bueno, ten
ten cousas, non? Pero é, por exemplo, un dos grandes realizadores do Ollalo. Ten non sei, ten varios, ten Icor presentando Tracce de violencia carnale, ten Morte sospetta d'una minorenne, ten non sei, Il tuo vizio una stanza chiusa e solo io ho la chiave, vale? Ten varios, non? E tocou moitos paus, o sea, sempre desde unha perspectiva comercial. O sea, que triunfaba, que sei, Mad Max, pues facía unha imitación italiana de Mad Max, ¿no? Que triunfaba Spiderman. Aí xa non chegou, pero faría un Spiderman italiano. E entón, bon, pues fixo isto, ¿no? La montaña del Dio Caníbale, filme de aventuras tamén. Hai unha fórmula que repite de maneira moi clara, que son brancos a procurar desaparecidos na selva, vale? O sea, xente que vai a procurar xente que desapareceu na selva previamente. E estes son como os antecedentes máis destacados do que sería o subxénero de caníbal, ¿vale? De caníbais e tal. E entón, vale, Lenzi puido ter inventado o subxénero, pero o que tivo maior suceso e o que todo o mundo imita é Caníbal Holocaust, que chega no ano 80, pasando que se leva preparando desde o 79, así, ¿no? Sobre as orixes do filme, bueno, cada un te di unha cousa e tal, ¿no? O filme en sí, a idea do filme é de Sergio Corbucci, que Sergio Corbucci non, Gianfranco Clerici, que é o guionista, pero Ruggero Deodato defende que se lle ocorreu porque o seu fillo na altura, que tiña 7 anos, estaba vendo un documentario, unha reportaxe na televisión sobre, os anos de chumbo en Italia, o conflito que había entre, a extrema esquerda, a extrema dereita, o Estado e tal, ¿no? E entón, pois, pareceulle probablemente se acerto, que os xornalistas dedicábanse como a exagerar a violencia das Brigadas Vermellas, ¿no? Mostraban pois, a xente asesinada de unha maneira moi gráfica e moi tal, ¿no? Para causar un certo impacto e tal, ¿no? E entón como que lle pareceu fatal, ¿no? De feito, as súas palabras el tiña apenas 7 anos, o fillo, e estaba vendo as noticias, eran as noticias, ¿no? Das noticias da televisión, e frecuentemente mostraban vítimas das Brigadas Vermellas. Foi unha época moito sangrienta. O filme ¿no? O Caníbal Holocaust estaba orientado a esos xornalistas, ¿no? Os xornalistas que causan toda esa confusión, toda esa tal, ¿no? Naquela época o meu obxectivo non era facer un filme comercial. Eu quería facer algo de grande impacto, ¿no? Tiña moi claro que quería meterse coa profesión de xornalista, ou no mínimo cos xornalistas que facían ese tipo de coberturas, ¿no? de sensacionalismo. Bueno, moi tamén como a peli esta de Nightcrawler. Sí, claro, ¿no? Un rollo sensacionalista, enfocar cada charco de sangue, máis que informar, non? Pois, Bueno, que se sigue a facer un pouco agora. Sí, aquí estamos falando dos anos 80 e pues, hai que lembrar aquí tamén, por exemplo, a cobertura cando foi con todo o tema do conflito vasco, ¿no? Así, ¿no? Certa tendencia, ¿no? A buscar o morbo, ¿no? Sí, o crime de Alcácer, ¿no? Sí, claro, son cousas moi exageradas que pasaron fai nada. Sí. Pois, aparte do dato, afirma que quería facer algo que non pudese ser imitado polos americanos. Non vía os norteamericanos facendo un filme deste tipo, no cual estou parcialmente en desacordo, porque sí que facían, quer dizer, a ver, non caníbal, pero sí Las House of the Left, por exemplo, é un filme super violento e claro, moi bestias tamén sabían xogar. Sí, mas ele entendía que un filme así non farían os norteamericanos, e ao mesmo tempo ele quería explotar un pouco a dupla, o sea, as maiores posibilidades de distribución do filme.
Entón, por unha parte, quería actores norteamericanos, non sei que, pero con algún vínculo con Europa. Está rodada en inglés, con os actores norteamericanos, o título en inglés. Penso que hai... existían un mínimo de dous actores que tiveran como lingua nativa o italiano. Eso, ni siquiera que fosen italianos, sino que tivesen o italoamericanos, vamos. Sí, que moitos tampouco tiña... Para que o filme tivera nacionalidade, non? Sí. O sea, o filme realmente está marcado como un filme italiano, mas digamos que o que pretendía un pouco esta xente era que, bueno, esta xente, de dato, a produción e tal, era que, bueno, aproveitar as dúas cousas, sabes? Sí, eu ata fai pouco non sabía que era italiano, na verdade. Sí, sí. De feito, bueno, unha das persoas que tiña o italiano como lingua materna é a actriz, a que fai de reporteira e tal. Que máis? Bueno, penso que tedes vos máis do casting e tal, pero bueno, o protagonista esencial é Robert Kelman, tamén coñecido como Richard Boya, con B, de Barcelona, que era o nome artístico que tiña na pornografía, porque é un actor que viña do porno, e bueno, xa antes intentou como dar pasos para meterse no cinema mainstream, o sea, xa traballara con outro filme con Deodato. Sí, no último Mundo Caníbal, creo. Pero non se quedou con Concord, non era con Deodato. Sí, no Concord foi como Deodato descubriu, ¿no? Que, bueno, outra chorrada de Deodato, dixo que lle impresionou demasiado a actuación de Kelman, no filme este do Concord, pero que vamos, que se sabe que era un actor porno que non o tería contratado. Isto sei por qué. Sí, en plan, joder, como se estos filmes foron aquí, sabes? Como se fose Rossellini agora. Quinde está Pois fai non moi ben, a verdade. Sí, o que mellor fai. O que mellor, sí. Sí, aunque sí que chama a atención é a diferencia entre os estandartes actuais dos actores porno No, bueno, que dicir, a ver... Agora a ver, facía frío, te refieres a eso? No, refírome a que actualmente peña hipermusculada sí, todo sí, iso, claro, con trancas gigantescas, o ves como un... Bueno, non o viste en acción, un tipo, claro, non sei, pero refiro este sai nun filme pornográfico super coñecido dentro do digamos do xénero, que cando hai como un certo porno chic ou se intenta facer como un porno con certa cousa artística, ¿no? E tal, pues, con guión. Sí, bueno, que é absurdo realmente porque a pornografía vai o que vai, ¿no? Pero sí que hai como intentan envolver nunha historia, nun tal. E entón, bueno, é da época de Deep Throat, da Porta Verde, e este fixo algo así como David Doe Dallas ou algo así. Unha tontería, o sea, é como unha historia que é pornografía, o sea, e este actúa aí, ¿no? Como un dos grandes títulos da pornografía, este é como un dos grandes títulos nos que actuou. Pero bueno, penso que quedou así como escarmentado, non? E voltou o porno. É que tivo moitos problemas, porque de feito estes intentos de salto ao cinema mainstream vai ser frustrado pola súa aparición en Cannibal Holocaust, porque de feito o filme que no que actuaría depois sería Cannibal Ferox de Umberto Lenzi, seguindo a esteira de Cannibal Holocaust, o sea, outra vez na selva, outra vez serpentes, outra vez mosquitos, outra vez tal, ¿no? E eu creo que, non sei, o tipo fixo así como unha reflexión, bueno, pues no porno tampouco nos estaba tan mal, e volveu, a pesar de que, bueno, aparecen pequenos papéis en outros filmes, como por exemplo Night of the Creeps. Sí, lo vimos aquí en Night of the Creeps, que facía de policía, que aparece 20 segundos, sí, e nada, o resto de actores son actores iniciantes, porque aparte non querían actores indicados e tal, bueno, imagino que para pagarles menos, ¿no? É para darlle credibilidade como cinta que de verdade é así, porque
naquela altura sí que hubo xente que foi ao cine pensando que isto era un metraxe encontrado de verdade. De feito, pues, para facernos unha idea, Francesca Ghiardi, que é a actriz esta que fai de reportera, era o primeiro filme que facía, decir, non era unha cara coñecida, o resto tampouco, había un que era tiña certa experiencia e tal, un ou dous que eran actores xa de antes. Penso que o que fai de Yates tamén era o seu primeiro filme. E eso o guía quizáis o guía é un guía real, o sea, un guía daquela zona. Non, pero que é un tipo que logo foi productor, Diso o de barba, que vai co sombreiro. Que vai con Kerman. Sí. Sí, logo tivo unha carreira e foi productor e tal. Pois eso, xente pouco coñecida, quitónos dun estudio, bueno, Deodato dixo que o se chama, joa, non é aí, super coñecido, realizador este norteamericano, Ridley Scott, pues quitou actores de aí, claro. Deodato está aí, pescando no mesmo sitio e tal, ¿no? E bueno, o caso de que estes actores fosen un pouco coñecidos, tivesen moi pouca trayectoria, ninguna, tamén propiciou pues, facer o contrato segundo o cual depois do filme debían estar un ano sin aparecer nun tal, ninguna entrevista, nin ninguna producción, para editar, digamos, a lenda urbana de que foran realmente asesinados no filme. O sea, que aquí hai xa unha vontade de provocar un que un pouco provocou. Sí. O que fai de Yates penso que foi así un sustituto de última hora, non? Penso que non sabía nin de que ia o filme. O tema da roupa, non? Que... Sí, que como lle quedaba igual que outro actor, pois pa diante. Sí, era un actor que no último momento largouse, que non lle interesaba, e colleron a un que lle quedase ben a roupa, non porque fose un grande actor. Seguro que Deodato dixo, perfecto. Claro, que comentaba que chegou aí ao aeroporto, non? E recibiu chegou ao aeroporto, ali a producción e tal, e o recibiu Deodato en plan, aquí está a miña estrela e tal, veña, a maquillaxe e tal, e que a primeira escena que rodou foi a amputación da perna do outro, e foi como, que carallo estou rodando. Sí. Pois, sí, que de feito o tipo chegouse a preguntar, ou el di que se non estaba nun filme snuff, non? Bueno, eu penso que aquí tamén todo o mundo xoga un pouco, non? Lava as mans, non? Non sabía, eu non tal. Sí. Logo tamén a tribu, as que estaban aí non lles pagaron, era xente... Pero a este mesmo, da roupa, creo que foi, que intentaron pagar con pesos colombianos. É verdad. Que era en plan, te vamos dar 3.000, ¿no? E claro, cando recebe 3.000 pesos colombianos, que non sei o cambio canto serán, pero non eran dólares, sabes? Que o tipo que casi se declara ali en greve, sabes? A mí o me pagan en dólares ou que non fago nada. En dólares é o acordado, non o que te iban a pagar. Sí, pues así, eso, o que falábamos antes de tal, é que debían facer un filme de como foi o filme, de como se rodou. Sí, dá para unha serie documental, un filme sobre o filme, que... Sí, porque as caras dos actores, claro, o pasaron fatal, estaban realmente na Amazonía, estaban, a 1 kilómetro, dicir, non estaban moi adentro, pero... a eso, que hai mosquitos, hai bichos por todas partes, a calor, incluso... Sobre a localización, esa cuestión foi un pouco accidental, porque os produtores, creo que foron os produtores que suxeriran que se rodase onde Gilo Pontecorvo rodou Queimada, ¿no? E Deodato non estaba convencido porque non sei se viste o filme de Queimada. Non é ben selva, é un terreno máis árido e máis tal, non? Entón Deodato dicía, aquí te ten que dar a sensación de que estás na selva, non estás atrapado, e entón, pois que xusto no aeroporto, non sei, en Bogotá ou por aí, que se encontrou un tipo que facía documentarios e que lle comentou, pues, un sitio que te cagas, tal, non sei que se chama Leticia, e que tal, non sei que, e o dato, pues aí, ¿no? Pero aí, que non hai estrada, que non hai camiños, que non hai, isto dito por Kerman,
que ten un cariño especial a Deodato, estaba cheo de serpentes, estaba cheo de bichos de toda clase, e nada, rodaxe estilo Alibaba, vivían en cabanas e pasando mal, realmente, o sea, foi unha rodaxe dura. Si, eso, as caras deles bueno, porque tamén tiñan que asesinar animais, que as caras son xenuínas, son caras de horror de o que están a facer. E probablemente non, o sea, seguro na cena da tartaruga, por exemplo, que ela vomita e tal, probablemente esteia vomitando de verdade, e varios membros da equipa de rodaxe tiveron que parar para vomitar, o sea... Sí, de feito, ela describe ese momento como o peor momento da súa vida, o da tartaruga. Xa, casi un dos meus, e estaba ali, o sea, que decir, man... Sí, de feito, eso, cando bota aí a papa, non sei, pode ser real, porque... Sí. Hai varios momentos aí que foron un pouco... A pesar de que o guión que supostamente non existía e mostraba todos eses elementos, ¿no? Hai algún momento que sí que é medio improvisado, que, por exemplo, na morte do porco, que lle disparan e tal, non era previsto que fose o actor que dispara, que non fixese, senón outro. O que pasa que o outro non tiña corpo e o outro dixo, négase, porque... Si, o outro non ten un remordimiento, ademais, porque dalle un par de patadas... Bueno, de feito é o... Joder, como se chama? O Gabriel York, o que debía disparar, que non se atreve e tal, porque, bueno, normal, que afectaba emocionalmente e tal, ¿no? E fai un discurso... Sí, hai unha especie de amago de monólogo. Sí, ese discurso non está no guión. Ese discurso saiulle... Imagino que intentando autoconvencerse, non sei, saiulle de tal e... Sí, de feito se lleve moi nervioso. Sí. Pois ese discurso é improvisado. E queda moi ben. Sí, meteron na metraxe e... Un momento terrible, pero que queda moi ben, como que están moi arriba, como que están en plan, dalles duro. Pero parecer o Deodato quiso alargar aí o tema, non? Que seguira falando e tal, e o outro non puido porque decía que estaba aí que se roubou emocionalmente, non? Estaba o porco ali agonizando e tal. Sí, bueno, terrible, vamos. Sí, logo hai tamén outra anécdota que un dos guías, un Miguel, o que vai con Kerman tamén ao principio, tivo que retrasarse a rodarse porque a seu pai tirotearon, no? Que era en Colombia tamén, nunha época de chumbo. Colombia realmente pasou varios anos aí, ainda hoxe, ainda... El pediu ir ao enterro do seu pai, claro. Feito non sei en que momento, non me quedei, porque estaba aí tan absorbido polo filme no que este chora, e porque se ve que estaba como chorando pola morte do pai, digamos, o actor, porque era como auténtico, claro, era como auténtico porque está afectado, emocionalmente. Máis cousas así da produción e tal, pues, pero vamos, que sí que había unha tensión aí telita. Sí. O que fai de James, eso, describía a rodaxe como un nivel de crueldade descoñecido para min, e o Kerman describiu a Deodato como alguén sen remordimentos nin comprensión. Sí, a rapaza ao principio non quería así respida, e logo pode sair 3 ou 4 veces, claro, logo sí que contan os actores, o resto do equipo, que o viron un día Deodato botarlle unha bronca enorme a ela e tal, e ao final ela aceptou que non se portaba ben eso, xa co elenco de actores, e moito menos cos indígenas, que os trataba como outros animais, no tema este de cando van quemar a cabana, que estiveron moito máis tempo previsto, que era todo moi inseguro e era moi perigoso. Sí. Que, por certo, nesa escena o compositor, o Riz Ortolani, decidiu recuperar unha parte da banda sonora de Non si se bicha un paperino, que ese momento final, cando está cando está morrendo o cura e ten esa visión dos nenos xogando fútbol e tal. Bueno, a verdade é que lle vai moi ben a verdade é que un dos aspectos máis destacados do filme para mí, vamos, de feito de inicio, xa como te dá na cara e tal,
e a música, a tía sonora é espectacular, e aparte enlaza un pouco co mundo, porque o mundo acostuma ter eso, música máis orquestal, máis tal, ¿no? Que non, claro, tú estás diante de un filme que se podería encuadrar no terror e tal, e non te esperas esa tal, e o contraste dramático que fai é extraordinario, vamos. É que eu creo que consigue que te poñas moi nervioso xa coa música e... Sí, pues tú que estás vendo é terrible, o sea, pero a música en cambio é como melancólica, é moi moi tal, ¿no? E isto, joder, isto que está pasando aquí? Sí, pero hai outra que como con piu, hai entre medias que esa tamén é que é todo de poñerte os pelos de punta. Pero ese xa sería algo máis unha sintonía que podrías ver nun filme de terror, ¿no? Sí, pero eso, que a música consigue que, joder, sí, que sí, é parte da atmósfera, que genera unha angustia, sí. Sí. Pois, segundo Deodato, habrá que fiarse del, porque Ortolani xa non está enteros. Ortolani adorou o filme, o sea, que lle encantou, que viu o filme e tal, e que dixo, guau, tremendo, o sea, que estaba como super contento de ter feito, este señor que casi gañou un Óscar, pues estaba, non se vergoñou para nada, vamos a participar nesto. A todo isto Ortolani é un clásico, tanto en Eurospy como en western italiano fundamentalmente, como en giallo. Sí, porque daqueles os compositores musicais que facían 40 o ano. Sí, bueno, desta digamos, desta xeración ou tal, como Morricone, como... Sí, claro. Que sei, como... hai varios, non? Bueno, a quen tamén lle flipou foi a Sergio Leone. Aí vai Ruggeri Deodato a dicirte isto, claro. Hai outro realizador de renome que tamén me valora, que lle escribiu aí unha carta, non? E dicía: querido Rogerio, que filme, a segunda parte é unha obra mestra do realismo cinematográfico, pero todo semella tan real que vas ter problemas. Foi así profético. Moitos problemas. Bueno, así máis temas de produción. Sí, o tema cando está Kerman espido, bañándose e tal, que está rodeado de rapazas indígenas. Estas rapazas as contrataron dun prostíbulo cercano. Sí. De feito, se vos quedades, todas as escenas que comportan sexo non están realizadas por indígenas. Porque o estupro aquel inicial, o castigo por adulterio, o propio empalamento, a indígena que les violan, digamos, no final e tal, non son indígenas, son xente local. De feito, sí, a primeira, non? A que están aí, bueno, matan por adúltera e tal, está cuberta de barro e tal, pero se ve que non é indígena, que é europea, non? Ou de feito dicían que ninguén quería facer a escena e que era a xefa de era do equipo de vestuario. De vestiario. Sí. Pois eso, todas as escenas de sexo ao final os indígenas non participaron. E tamén co do sexo parece ser que a rapaza... Hai dúas versións aí, vale. Se sei o que vas dicir. E hai dúas versións e a saber cual é a correcta, porque segundo el, segundo Gabriel York, chegouse, eles teñen unha escena de sexo, ¿no? Moi, así como moi agresiva, moi tal, ¿no? E entón como que é lo que explica que había certa tensión entre él e Francesca Chiardi. E entón a rapaza chegouse e lle dixo, a ver, eu creo que debíamos foder de verdade, o sea, no medio da selva, facémolo de verdade e está aí, xa unha vez que teñamos que ir diante das cámaras e simular isto. Parte nesa escena está sentada a tribu, o sea, está... Sí, de público. Sí, pues nada, pues isto segundo él, vamos ao monte, facémolo, e entón cando temos que facer isto, xa non temos vergoña, non? Xa non temos tal. E que o tipo lle dixo, no, que teño unha moza en Nova York
que quero moito, non sei que. E bueno, como que a tipa como que detestou a partir de aí, ¿no? Menudo gilipollas, tal, non este. E bueno, penso que a ela non paraban de facerlle tamén bromas a Dolores. Sí. Pois a movida é que de feito, dentro da narrativa del, da versión del, a escena do sexo diante da tribu e tal, foi simulada, non foi sexo real e tal. E que o simpático era que un indígena dali, pues que fora o Gabriel York, carallo, como aguantas, ¿no? Como aguantas, porque claro, era corte, ¿no? No sé qué, estuvieron igual como 2 horas aí rodando eso, ¿no? O sea, que foi felicitar aí, pero esto... O indígena en plan, digo, wow, cuidado, en plan... E esta é a versión del, ¿no? A versión dela, de Francesca Chiardi, é que Gabriel York e ela eran amantes. Durante a rodaxe estaban... Eran amantes. E que a escena de sexo real. ¿No? O sea, que non é unha escena de sexo simulada, sino como eran amantes, estaba igual, ¿no? Pues nada, pues facían ese estado, ¿no? Se non é real, sí que o semella, verdade? Que bueno, moi naturalista, un pouco na liña de... Claro. Sí, non sei. Hai, a ver, evidente nas partes de violación e tal, que é sexo simulado, a pesar de que, bueno, as escenas son duras porque están representando algo fodido, ¿no? Pero neste caso, sí, pues, podría ser, podría non ser, a saber quen ten razón, pero bueno, un te conta unha historia, outro te conta outra, e así casi todo, neste filme. O sea, cada quen ten a súa idea de tal. A respecto o poboado o sea, esta poboado, non sei, que está construído entre os árbores e tal, isto é un decorado, é dicir, é unha cosa construída tal, que algo, é unha das poucas cousas boas ou positivas que destaca Kelman, ¿no? Dicindo flipante, vamos, que chegou ali e dixo, joder, que bon que ben feito está isto e tal, ¿no? Sí, que tampouco se me lla moi seguro cando comezan a escoitar a música e se poñen todos aí a votar nesa estrutura que... o encargado deste tipo de historias era un tal Antonello Guelen, vale? Que, segundo Deodato, funcionaba así, ¿no? O bon é que inventábamos cousas a medida que avanzábamos. Por exemplo, un día chamei ao Antonio Noguelén, o diseñador de produción, e dixen, mañá vamos a empalar a rapaza, ¿no? Que xa filmamos a escena da violación, ¿no? E entón o Antonello dicía, pero como vamos a facer eso, ¿no? Para eso te pago, ¿sabes? Descúbrete. E ao final o Antonio Guelén pues chegaba ali, mira, si sentábamos a rapaza aquí, non sei quanto, llevamos unha peza de madeira, parece que tal. Un sillín de bicicleta, sentaron cabo caso estendo como un remo dunha canoa. Claro, a cuestión é que Antonio Guelén era o pringado que tiña que solucionar este tipo de historias e claro, acabou nas drogas, pero non despois do filme, durante o filme, co resto do elenco, porque hubo nunha entrevista, preguntaronlle a Deodato, bueno, eso que se di, que había drogas no sé, e tal, e dicía, si non te contase, ¿no? E tal, e claro, iba a contar, que a movida, pois este tipo non frenas. E entón explicou, participa o Guelén, por eso agora enlacei a historia, que era que foi con un asistente de dirección e tal até unha cabana onde estaban, bueno, pues parte do elenco, ¿no? Estaban todos, bueno, feitos caldo, ¿no? O Deodato en plan, que carallo pasa aquí, non sei que, tal, ¿no? E entón, que entra no baño e encontra a Guelén nu diante do espello, ¿no? E ao lado a revisora do guión, que era parella do tal, así como aparte, non sei que, e o tipo está sangrando, pero tal, ¿no? E entón o espello está quebrado e tal, ¿no? E entón o Deodato, que te pasa, ¿no? E nada, que entrei no espello, ¿no?
E iso, voilà, ¿no? Bueno, pues o día seguinte aparece a revisora do guión, non sei que, e joder, que len deixoume, ¿no? E o debato, sí, e digo, e eso, por qué? E digo, porque fixen entrar no espello, algo así. O sea, este é o nivel, este é o nivel de crapulismo, sabes, na rodaxe do... Que quizáis o guía este o Chaco que cando intenta drogar o... Vas a ver, ¿no? Quizáis era droga de verdade. Xa postos a pensar con lógica, pois seguro, claro. Bueno, pues digamos que non falamos ainda non falamos, todo o mundo sabe. Sinopse, eso. Envían un antropólogo a selva porque hai uns reporteiros que se perderon facendo unha reportaxe, un documentario, e só recupera deles as fitas do que estaban grabando e levas para Estados Unidos e resulta que ali descubre por que morreran, ¿no? estes xornalistas, ¿no? Pero se merecían. Facendo unha valoración global, que vos pareceu agora xa sin para além da historia, digamos? A ver, é unha peli que funciona moito porque como sí que parece que estás aí, é moi genuína cando cambian a 16 milímetros, cando recuperan as cintas, non sei, ese gran e todo eso está moi conseguido. Tamén os momentos de intimidade cando están eles, que parece que non ten importancia, sí que tamén contan bastante o bo ambiente que teñen entre os reporteiros e tal. A pesar das mortes e todo, das mortes animais, creo que sí que a peli consegue con creces o que pretendía. Tocas o churi. Eu penso que obviando todo, deixando de lado todo morboso, bizarro e o sensacionalista que intenta ser, ¿no? para pues, escandalizar e tal, ten unha lectura que sei que é apreciable, ¿no? Vendo o filme. Sí. Pasa que, claro, propón novos problemas sí, claro, que poden ser criticables tamén no futuro. Claro, incurre un pouco no que denuncia, ¿no? Exacto. Un pouco bastante, vamos. Sí, porque eso, el pretende denunciar que o que esta xente que o fai todo polas ventas, por vender o seu produto, el durante a rodaxe foi totalmente moito máis alá do que denunciaba. Sí, non, quer dicir, hai un problema que non sei se é eso, de xente caradura ou de xente inocente, incluso hai un certo punto de inocencia, non? Unha mistura entre os que se aproveitan dos inocentes, os caras, non sei. Xa, non, é que logo tamén o tipo recoñece que foi unha estupidez traballar con animais, non? Pero que o tiveron que facer para alimentar a non sei quen. Varias excusas diferentes, non? Claro, que é a movida que... No, igual a rata non a debíamos ter matado, claro, porque gritaba. Pero o rollo que era para comer sí. E tal, estaba no guión, xa escrito previamente. Sí que eso foi para defenderse no suizo polo maltrato animal, librouse por dicir eso, que era que despois a tribu comeron todo o que mataron e tal. No, e a ver, que probablemente se acerto, que se comeran os animais e tal. Pero que igual, non? Xa estaba no guión e aparte todo eso falo para... Foi a maldade, claro, sensacionalismo. Foi para facer impacto, non para alimentar os indígenas, non? E nese sentido, a respecto, porque tamén di, bueno, claro, non pensei que fose tan problema porque na miña vila pois facían a matanza e non sei que, non? E entón, aí máis unha vez, Sergio Martino, realizador de La montaña del Dio Caníbal e tal, non? Joder, é sincero, o sea, todos estes filmes que eu mencionei que eran antecedentes deste, todos teñen algunha morte animal, ou ben rodada especificamente para o filme, ou ben recuperada de filmes mondo, de enfrentamentos entre animais, non? E tal. E o tipo que dicía era que a ver, que a sociedade italiana na altura non vía eso como un problema. O sea, non había unha valorización da vida animal como existe hoxe en día, non? A ver, un film que ten xa 40 anos. Sí.
E entón o que dicía eso, que sabes, joder, pues ser honesto, ¿no? En los western morrean cabalos claro. A saco. Lo que dicía era eso, que non, que, bueno, que se facía porque ninguén vía un problema na altura. E que agora sí, claro, agora non sería posible, felizmente, non sei que, ¿no? Porque na altura, sabes? Pero vamos, que unha sociedade di moito de si mesma por como trata os animais. Sí, que nun audio comentario estaban Kerman e Deodato e preguntoulle Kerman e Deodato que agora sinteste mal por facer isto. De feito. E dixo que sí, el contestoulle, pero porque te pillaron, non? Sí. Kerman aí soltando as pullitas. De feito, Kerman o que di que toda esta historia de que foi acusado de matar xente real e tal, que tampouco foi tanto, ¿vale? Que a acusación por obscenidade e tal era por o tema dos animais, ¿no? Foi xulgado por maltrato animal, e que o tema dos actores, non sei que, eso foi algo tamén un pouco provocado, vamos, que era un cargo que se ia caer independentemente de que aparecesen os actores ou non, que al final apareceron, ¿sabes? Apareceron para que non houvese dúbidas, ¿no? do tal. Pero que dixo Kerman que foi un pouco paripé, vamos, que realmente foi xulgado e estivo de 4 meses, non sei canto estivo. No cárcere 4 meses. Sí. Non, pero non entrou, unha multa. A condena foi 4 meses, pero non chegou. Non chegou a entrar. Pero que eso, que foi polos animais, que as persoas Bueno, tivo problemas para demostrar o empalamento. Porque, ao parecer, demostraron como fixeron para o filme e ninguén conseguía estar estable en ningún momento. E ti ves o filme que pensas que pode ser un boneco, porque é que non se move nada. E manter iso ca boca, que é un pao enorme. Sí, que ao parecer era eso, madera de balsa ou algo así, que como non sei, debe de pesar pouquísimo e tal, pero vamos, da cousa, vamos. Non puderon atopar ademais a actriz ou algo así para demostrar que estaba pero porque a actriz foi unha, o sea, había historia de que se foi unha membro da equipa italiana da rodaxe e tal, e non, foi unha traballadora eventual colombiana que traballou coa equipa técnica e tal, e nunca máis a viron, saber onde está, sabes, man, por Colombia. Sí, logo nos suizos sí que mostraran imaxes de ela interactuando co equipo despois desta escena. Vamos, que está viva. Sí. Non hai máis. Pero vamos, que en certo momento sei que hubo oposición aí por parte de varios actores que dixeron que se morría algún animal máis, pois que deixaban a rodaxe e tal, ao parecer nada. Non cumpliron a promesa e seguiron morrendo animais. Sí, no, a ver, o filme, eu digo que defendo con matices porque vexo moi claramente que hai unha mensaxe, bueno, por eso, de denuncia do sensacionalismo xornalístico, de denuncia da actitude neocolonial, o sei, occidente e tal, pero claro, parece un filme que ten moitos problemas nese nivel, ¿no? E non só, co trato dos indígenas, que é lamentable, ¿no? E tal, sino da descripción, digamos, que é unha descripción basicamente estereotipada e racista e tal, sino incluso o tema de que hai un sensacionalismo co tema da violencia contra a muller en moitas partes do filme. A violación é como o castigo base. Se é unha muller hai que violala antes de matar. Sí, no, é problemático. É fodido. Sí, bueno, hai como tres escenas así que son así eso como castigos, ¿no? Las represalias por X. Como bueno, hai unha feita por occidentais que son eles que gratuita, que é unha violación en grupo cun o mozo dunha rapaza facendo tamén. Bueno, por eso ela está enfadada, creo, Sí. Ao final tes a dúbida de que en plan igual como mínimo. O sea, joder, te podías enfadar por, non sei, por a tua actitude de mierda, ¿no? O xente ali, sabes, pero queda dúbida tamén de quen empala, non, a rapaza, porque se ven na escena, se ve que hai un tipo observando, non, entre as ervas aí e tal.
Tamén dá que pensar que foron eles, igual non? foron eles, igual foron a rapaza que violaron, tal vez. Sí. Este momento que están aí filmando, está un con un sorriso na cara, non? E outro lle ten que avisar, fulano, que estou a gravar xa, tal, e muda o rostro, non? Pero que é o discurso, non? Que crueldade, non? Super profundo, tal. Sí, que decía, a denuncia está aí, e aparte, pues, se te quedan dúbidas, ¿no? A estes momentos de quen serán máis salvaxes, ¿no? Sino, vale, a visión está clara. Te presentan a 4 personaxes, vamos, do máis odioso. Sí, para que non te espera ninguna. Pero bueno, incluso xa te avanzan, o pai dun deles, meu fillo é un fillo da puta. Claro, ben morto que está, ¿no? Incluso aí sí que eso, está uns desaparecidos, probablemente mortos, e van a asunto das familias. Que sentías? Como, que é o que... Sí. Eso sí que se ve super pouco realista. Sí. Pero que eso se ve agora mesmo, de feito é moi actual. Eu non sei, a xente que lle venderon isto como algo real, que, o sea, non ven a primeira parte é ficcionada, está claro, que decir, bueno, si te poñen só a metraxe a segunda parte, incluso aí ves que é mentira, ¿no? Sí, xa dende o principio. A mentalidade máis inocente, igual, por parte do espectador, que é o primeiro fan footage, non? Así, claro. Por lo menos oficial, digamos. Sí, que si te din que isto foi o que realmente pasou, ti xa vas a dicir isto realmente pasou, e tampouco o cuestionas. A promoción, que haxa un suizo, non? Xulgándose real, non real, eso hai xente que queda tamén. Xa, e bueno, por exemplo, no Estado español houbera interview, publicar imaxes do tal como se fose realmente un incidente real, ¿no? Algo que pasou, de verdade. Claro, que así vaise creando unha lenda rapidísimamente. Xa, pero a primeira parte, que evidentemente é ficción, como integras o teu relato de que estás vendo real? Xa. Sí, pero tamén pasou co proxecto da Bruxa de Blair, que vendeuse tamén como mesmo, non é raro encontrar xente que a primeira vez que a viu tivo dúbidas de ser ou non. Pero claro, sí, tiña promoción co cartel de desaparecido. Pero que na Bruxa de Blair todo o filme metraxe encontrado. Todo o filme. Sí. Entón aquí dices, bueno, vale, pues encontraron unha metraxe, pues editaron e puxeron, ¿no? Xa, pero por eso acusaban de, coa excusa de rodar un filme, pues meter aí unha película snuff, ¿no? Sí, non sei. Non sei, a mí non... o sea, que decir, igual, eso, a xente era máis inocente, ¿no? Na altura, pero cústame de creer, que, bueno, a ver, tamén hai a historia esta, as propias mortes de animais, que son evidentemente certas, tamén dan un punto de realismo, de contacto con realidade, no sentido de decir, joder, pues, realmente os animais están morrendo. Entón, tes aí como, sabes, viola un pouco ese principio de que todo o que pasa no cinema é mentira, ¿no? Pero, bueno, non sei, non acabo de ver claro. Non, porque hai moitas cousas que cantan, que se ve que destes a tiros de cámara que non se ve susto. Sí, de feito na escena da tartaruga hai un par de momentos que muda o que están filmando eles, non? Hai como eso, os gravan en terceira persona e tal. Sí. Como aquí se sae da... ¿Quién está grabando agora mesmo? Sí. Pero vamos, foi un par de... Sobre todo nese momento. Logo non vin tampouco máis erros dese tipo. Sí, bueno, imagino eso, de a xente estaba vomitando e tal. Aguanta a tua cámara, non? Claro, logo do final de... Porque segues a gravar, se está... Ah, non, pero bueno, aí hai unha mensaxe, Sí. O sea, eu entendo que eso sí que é propositado. En plan, os tipos están morrendo e ainda sí queren facer o seu puñeteiro documentario de merda, sensacionalista e tal, coa súa propia morte, vamos, non sei. Nin eso até me parece tal, o da tartaruga xa me parece un pouco o que dis tú da mudanza de plano e tal, isto, bueno, aquí se desfoi a man, ¿no? Bon, a nivel de incidencia, moita. O sea,
xa falamos de que o director foi acusado con cargos de obscenidade, o filme foi banido na Italia durante 3 anos, en Estados Unidos durante algún máis, foi incluída o filme máis célebre da lista dos videonastis no Reino Unido, de filmes que ou ben eran directamente prohibidos de exhibir ou ben se permitía a súa exhibición con cortes e tal, ¿no? Sí, Reino Unido deberán de quedar encantados con el tema dos animais. Sí, que era a día de hoy, si lembramos a Georges Franju e tal, que xa sabía eso como 3 décadas antes, pues nada, pues os ingleses incluíron isto en videonastis. Que máis? En Australia esteve prohibido até non sei onde, en Noruega até 2013, que decir, foi un filme que ao final o éxito do filme en sí, que eu creo que recuperaron a posteriori, digamos, o investido foi o propio morbo que xerou o filme, claro, por volta de sí. Claro, que tivo unha promoción maravillosa. Ya todas as prohibicións que colectou por aí foron tal. En Xapón foi un exitazo. Sí, quedou por baixo de ET. Sí, flipei con ese dato tamén pero os xaponeses, claro. A mí non me extraña, ranking, ¿no? Xapón ten uns gostos moi extremos tamén, Sí. Que máis? Incidencia, bueno, un monte de filmes, bueno, hai 6 secuencias non oficiais. O propio Lenchi, que tantas navalladas solta Deodato, ao final acabou imitando o filme de Deodato con Kellman, ¿no? E con outros reporteiros, ¿no? O sea, colleu parte do casting de Caníbal Holocausto e fixo un Caníbal ferox bueno, e o found footage. Bueno, claro, o found footage como subxénero nace aí. Sí. O único que, bueno, que o populariza pues, Blair Witch Project e REC. Ambos recoñecen ambos directores recoñecen a Paco Plaza e tal, recoñecen a Deodato como influencia clarísima. E tivemos pues, un chorro de filmes found footage Ademais eu estaba convencido de que había unha continuación oficial, porque Steven, que falaba outro día, non? Do videoclube Hosman. Claro, lembro de pasar por diante da portada do Holocausto Caníbal e decir, madre mía, esto ten que ser o inferno, non? Sí, todos pasamos por aí. Sí, logo porno estaba arriba custodiado, non? Pero tiñas aí unha planta baixa, exacto. Sí. E logo de atopar a cinta ali, non? De Holocausto Caníbal 2. E claro, daba por feito pois que era unha continuación oficial até fai pois semanas. Os italianos son mestres en facer secuencias non oficiais, hai un Terminator 2, un Alien 2, un non sei que son italianos, bueno, que igual un destes capítulos temáticos que podíamos facer son secuencias non oficiais de movidas, ¿no? Pues genial, Pero ata fai pouco Deodato está buscando financiación para facer unha continuación de Caníbal. De feito fixo outro filme Caníbal posteriori que non tivo o mesmo non sei que indirecto chamase 1985 ou 6. Sí, pero falo de fai un par de anos ou este ano. Sí, estaba está buscando. De feito, tú decías, non? Sí, o que lin é que estivo aí buscando financiación para rodar unha continuación, pero tiña dúbidas, non, sobre se a xente podería tolerar ese nivel de violencia e tal. Sí, claro. Como estivo a parecer sae en Hostel 2, non? Sí. Porque é amigo de Lee Roth, bueno, adoranse e tal. Si comento agora. E claro, cando viu aí ese filme dixo, non, pois sí, joder, podo facer aquí a carnicería, non, que eu quera tal. Bueno, non sei como foi a movida, porque eu que lin que sae en novembro, a continuación do Holocausto Caníbal en formato videoxogo para PlayStation 4, Xbox, PC, onde, bueno, pues xa de forma virtual, pues xa poderá reventar todos os animais, seres humanos. Sí. E podes queimar as chozas, e podes facer todo. Sí, pero que pretendían que mandou a choza? Un xenocidio? Sí, aparte, non sei. Cando vías, digamos, as metraxes que eles supostamente rodaran,
o que procuraban era eso, ¿no? Dan o impacto, non sei que, entón, un poboado que... Claro, pero que están se queima dicindo vivo. mentras están rodando eso de que é un ataque da outra tribu, ¿no? Porque eles queren enfatizar no tema De feito, din como, das guerras. como en e tal. Camboya e tal, non sei que, ¿no? Onde supostamente estiveran antes, ¿no? De feito morren varios, claro, aí vese os esqueletos. Sí, claro. E, bueno, e de feito a cena de sexo entre os indígenas, que eso é brutal. É dicir, é sobre as cinzas da propia do propio sitio queimado bueno, os restos de quen estivera aí. Este é o nivel de depravación dos occidentais. Bo gusto. ¿Sabes? Sí, no, claro. Quer dicir, a mensaxe é clarísima, o sea, a mensaxe non hai dúbida. Pois mencionabas Eric Roth tamén recoñece Ruggiero Deodato como unha das súas grandísimas influencias, de feito recoñece a Para Hostel porque di que a historia é un pouco parecida, que tamén son uns occidentais que van, bueno, a Europa do Leste, atención, Que é como pues, aquel. e que nada, que ali son masacrados polas tipas, digamos, polas cachondas de Eslovaquia, ¿no? Que en plan, bueno, Eric Roth colleu como excusa o tema de Deodato e mesmo do Yalo, para facer o seu rollo xenófobo e fascista de sempre e ya está. De feito, Eric Roth chega a homenaxear da que xa falamos aquí en The Green Inferno, que era un dos títulos orixinais do guión, que de feito mencionase varias veces no filme, o Inferno Verde, tal, ¿no? Outro dos nomes do guión era Os Fillos da Lúa, que eran os caníbais e tal, pero dixeron mal. Os Fillos da Lúa como que non causa impacto, ¿no? Vamos por Holocausto. Holocausto é unha palabra así, como polémica e tal, sí. ¿no? E caníbal, ¿no? Que tamén suscita Pero non son un provocador. Non era de terror isto, Isto era a realidade. Claro. E nada, non sei se tedes así alguna cousa máis a comentar de Caníbal Holocausto. Lo levamos aí un tempiño, Daba para moito, era visto. Quedaranse cousas no tinteiro, pero claro, que é inabarcable. Sabes? Bueno, teño, sí, aquí unha notiña que tanto o xefe dunha tribu como o xefe da outra tribu é o mesmo tipo. Claro, porque os indígenas son todos iguais. Claro, botamos de merda por riba. É increíble, é increíble. E levanto dos perruca, levanto son mesmo peitado, eu creo que é perruca todo. Claro, bueno, no, pode ser que eles teñan non sei, eso. Claro, pero logo dices, no, Roger Corman tamén reutilizaba moitos actores, non e tal, bueno, pero cobraba, non? Sí, no, bueno, que moi presentado, digamos, ¿verdad? Pois, non sei, se queredes vamos xa... bueno, perdón, ¿sí? sabedes que tal funcionou na billeteira? Porque teño apuntado que a produción foron $200,000 non sei como... Inicialmente sí que se recaudou moi pouco porque o filme foi secuestrado e tal. Sino que no mercado doméstico, non? De alquiler e tal, aí tivo que arrasar. En termos xerais non se sabe exactamente canto colleu. Calcúlase, estímase que en torno a uns 200,000, ¿vale? Pero non se sabe. Pero bueno, eu creo que non deberon quedar vamos, quer dizer, tendo en conta o chorro de secuencias que veñen depois de filmes caníbais que todo quedou de falar xa ainda hoxe sí. pois eso non se sabe estimar exactamente cuánto se foi productiva, pero moi probablemente sí. Tivo que ser. Sobre todo eso, no mercado doméstico segurísimo, mas tiña unha campaña de marketing que tamén tivo problemas, porque comezou co tema da rapaza empalada, depois puxeron a silueta, porque claro, era moi gráfico. Bueno, montaron todo para que o filme fose o produto de culto que é hoxe, non? Eu lembro a frase na portada, non? Do VHS, que era: nunca ollo humano contemplou tanto horror. Era como non vas a lugar eso? Vale. Sí. Pois agora sí, se vos parece pasamos á última parte de recomendacións prevencións e depois de uns segundos musicais.
Bon, estamos novamente aquí, lembremos, episodio perdido, ou se preferides, primeira temporada, episodio 30. Entramos na parte na que recomendamos ou previmos filmes, non? No teu caso, Miguel, o primeiro, o sea, a primeira cosa que tes? Pois o que vin esta semana fai uns días True Story, unha historia real que vai sobre un home acusado de asesinato da súa familia, da súa muller e dos seus fillos, e entrevístase cun escritor para que en principio eso quere que escriba sobre el, pero non lle termina de contar o que pasou de verdade. A verdade é que é un pouco unha estrategia do asasino, ou suposto asasino, interpretado por James Franco, do director Rupert Gold. Grande. É unha historia así como un pouco periodístico, que porque o escritor tamén fixera un pouco disfrazar unha historia que tiña cuns indígenas ou algo así para vender máis. Logo o despediron e tal, e este tipo, o asasino, pediu que fose aí a entrevistarse con el. É unha peli interesante, bastante interesante, estaría en recomendacións, aínda que ten algunhas cousas que son un pouco floxas, pero sí que está basado nunha historia de verdade, bueno, eso dalle un pouco máis de interese, digamos. De interese. Sí, recomendación, True Story. True Story e recomendación. Moi ben. No teu caso, Chori? Pois eu vou recomendar o filme Locke. É un filme de 2013 dirixido por Steven Knight e protagonizado por Tom Hardy. Bueno, non quero desvelar moito porque digamos que todo o filme acontece no auto de Tom Hardy, non? El toma unha decisión no seu traballo, diríxese cara a Londres por motivos que non vou revelar. Digamos que son todo chamadas telefónicas ao carro de Tom Hardy. Vamos, un filme super pequeniño de todo, bastante interesante. Dura nada, apenas hora e media, non chega. Bueno, Tom Hardy está moi ben, está moi ben rodado. Lembrame moito a Barrio, non? De Rodrigo Cortés. Ten ese elemento, non, de un espacio moi limitado, historia minimalista, montarse todo o filme a partir de aí. E nada, pois queda por a miña parte en recomendación. Vale, vai cargado, creo, recomendacións esta semana, o sea que... Vale, eu o meu primeiro comentario é para unha serie que se chama Goedam, que é de Corea do Sur. É Key Horror, claramente. Son 8 episodios, os episodios non duran máis de 7 minutos, e, bueno, digamos un pouco na liña do terror asiático, máis concretamente do coreano. Son filmes que poderíamos definir como de rapaza pálida que non se lle ve o rostro porque ten os cabelos diante, non? Sí, en Asia, non? E no Xapón tamén. Pois recomendación, sí. Eu non son nada fan do K-Horror nin do G-Horror, mas ao ser unha cousa tan breve, non? Eu vinos todos, do tirón. Puxome a ver o primeiro e digo, isto non dura nada, pois xa vin os 8, non? Os 7 restantes. E, a ver, as historias son irregulares, que dicir, hai algunha historia, son historias autoconclusivas e hai algunha que destaca máis que outras, non? Hai, de feito, algunha que non destaca nada, que típica historia de fantasmas, un pouco chorras e tal, non? Pero no mínimo hai dúas que eu destaco como moi por encima, 2,5, 3, que eu destaco por encima do resto e que paga pena velas, non? Hai unha que é virtual horror incluso,
de fantasmas está feito de unha maneira moito intelixente, moito simpática, vale? Entón, como curiosidade, é unha serie dirixida por Wong Ki-on, que non sei, que penso que non fixo máis nada, o sea, fixo isto. E recomendación, por curiosidade, non custa nada, é fácil de ver, e iso, hai en concreto 3 que están, vamos, moi ben. E nada, pois eso, tamén vin algo que ti recomendaches unha vez cando fixemos ese apoteósico programa de Killer Clowns for Outer Space. A película de Terrifier, cun payaso asasino que me está moi mal da cabeza. Bueno, non sei, é unha cousa rara, non sei. Non se sabe se é como unha entidade, non? Sí, exactamente. Pero que dá un mal rollo, e fai unhas atrocidades moi bestias. É unha peli así con baixo presuposto, con actores descoñecidos, pero despois a peli sí que tamén resbala por moitas partes e tal, porque, bueno, eso, centrase en que o payaso dá moi mal rollo e fai rollos moi chungos, pero vale a pena verla, tamén recomendaría. Pois sí, eu de feito, bueno, unha personaxe que xa está criada previamente por o director Daniel De Leone, penso que se chama, nunhas curtas que fixo cando comezou, e depois un filme que recopila un pouco esas curtas, que se chama All Hallows Eve, e en realidade en All Hallows Eve o segmento que é protagonizado especificamente por Artie, creo que se chama pois é como moi impactante, pero moito, e eu creo que dixo, bueno, aquí teño un din antagonista perfecto e agora vou explotar isto, non? E é super salvaxe, é moito imitando tamén ao cinema de terror dos 80, o slasher e tal, pero con un punto de gore a maiores e tal, non? Sí, para mí é recomendación, para ti sí, recomendación, sí. O sea, teño pendente todavía. É dura, Pero, bueno, xa vin que estaba o tráiler da continuación. Sí. Vamos a facer outra. Bueno, xa está feito. Sí, de feito, eso, non sei que están esperando un pouco a ver que situación hai, non? Pero está a segunda en espera. Pois, pero, sí, é un malo de peli que pode dar para moito. É como o payaso máis chungo, Sí, é dos que máis seguro. Pois, Churi? Vale, pois a que vou recomendar é The World's End, que, bueno, a vin onte, collín así con algo de ganas, porque era así dos de Song of the Dead, ¿no? Edward Wright, Simon Pegg, Nick Frost, está Martin Freeman tamén, digamos que forma parte da triloxía do Corneto esta, que bueno, a mí me falta unha por ver, que é a de Arma Fatal, pero vamos, que a collín así con ganas, non? Pues vamos botar aquí unhas risas, e a verdade é que, bueno, un rozando a prevención, pero bastante, non? Vai de 5 amigos e se reúnen despois de 20 anos para facer unha especie de ruta, non? Bueno, como a París-Dakar en Compostela, non? Digamos, rematar nun garito, non? Teñen que tomar non sei cantas pintas e tal, polo medio pois prodúcese un suceso, non sei, así, de terror, ciencia ficción, non sei, non quero contar moito máis, pero casi prevención. Eu estou de acordo contigo. Eu a vin, bueno, sí, entretida, pero claro, pero rozando, Sí, para mí a de Shaun of the Dead me molará moitísimo, non? E a da policía tamén está simpática. Desa vin o trailer e tiña boa pinta. O sea, non chega ao nivel de tal, pero bueno, ris con ela, non? Sí, pues me claramente.
A miña non me vou de Corea do Sur, da Corea chunga, e vou falar de Península. Península, aka Train to Busan 2. Digamos que seguimos historia de hai como un apocalipsis, bueno, se viste Train to Busan 1, pues sabedes que hai un apocalipsis zombie e tal. Super reciente. Pois están, digamos que evacuando Corea do Sur, porque Corea do Norte non ten problema. Pero, joder, quen entra aí? Ni os zombies. Pois están evacuando Corea do Sur e tal, e entón un militar que ten serios problemas de consciencia, porque salva a familia, pero non salva a outra xente, e non sei que, non? Entón ten, bueno, pues esa movida. Entón os coreanos que se salvan acaban como de refugiados, como de inmigrantes en dereitos e tal en Hong Kong. Ali, pues, son pobres, son, bueno, despreciados porque son, bueno, ¿no? Porque tienen contacto con a infección, tal, ¿no? E entón son pasto tamén de mafias e de historias destas. Entón hai unha mafia que colle a este militar e ao seu cuñado e a dos máis, e les diga, temos un diñeiro en dólares en tal cidade de Corea do Sur, pues, unha cidade, é a primeira vez que escoito o nome desa cidade, pero parece grande, e entón queremos recuperalo, entón tedes que ir ali e pues, joder, pero que hai alfándegas, hai barcos aí para impedir que a xente entre, ¿no? E pero non, pues xa pagamos, ¿no? Pagamos ao tal, entón entrades ali, recuperades o diñeiro e volvedes para Hong Kong, e a metade do diñeiro para vos. Todos os tipos de mal, que temos que perder, vamos, ¿no? E nada, e claro, se van a unha Corea do Sur absolutamente devastada, onde sobreviven humanos, uns cuantos, ¿no? E entón, bueno, pues este militar se encontra principalmente unha familia que non salvou, ¿no? E depois como unha especie de centro que, o sea, de unha especie de paramilitares que derivan dunha especie de organismo que se creou para axudar a xente ali e tal, pero que derivou como unha especie de piratería e tema corrupto e non sei que, ¿no? E depois están, claro, os infectados, ¿no? Que hai un montón, sabes, e corren e non sei que, ¿no? Onde a sitúo? Recomendación. Sí? Sí. Non me esperaba. Tiña unha mala pinta terrible. Pois mellor ou peor que a primeira? A ver, é que eu a primeira tampouco non son gran fan, a primeira a primeira é máis seria. Pois mira que eu vin a primeira fai pouco xa sabía que estaba o tráiler da segunda aí, e según rematei foi como, pois veña, vamos a ver o tráiler da segunda que está aí xa. Foi como, pero esto que é? A ver. O tráiler é malísimo. A ver, hai eu matizo, matizo a historia. Eu igual enfrenteime a Train to Busan a primeira con unhas expectativas algo elevadas. Depois o que vin non me acabou de convencer. E aquí foi a inversa. Aquí foi, esperaba unha merda. E, é un filme entretido, moi diferente, de Train to Busan a primeira. Al final é un filme de aventuras, eu creo que ten máis a ver con Mad Max ou con Dawn of the Dead ou non sei, é como máis acción e máis tal, non tanto que no trailer salen así como unha especie de recinto para gladiadores, non? Mad Max é a cúpula do trono e tal, sí. Bueno, pues eso, é prácticamente un filme de aventuras, de acción, de non sei que, onde hai infectados, ¿no? Realmente a verdadeira ameaza son os humanos, ¿no? Esta é digamos, un pouco a lectura, ¿no? E tal, e bueno, a ver, que os infectados son ameaza porque te poden matar, pero os humanos son uns corruptos e unha xente como caníbal local. Claro, sí. Quen é o infectado ao final, ¿no? Pois a ver, eu recomendación porque eu pasei no ben, o sea, un filme que dura casi 2 horas e a min vino, o sea, entretívome. Eu só lle pedía que me entretivese e conseguiu. Pois eu xa anulara da miña senda. A ver, ten problemas, reincorporo. Ten problemas, CGI a saco, xa que no trailer é un cantazo, de verdad.
O trailer é malísimo. De feito, unha parte que é super Mad Max, que é como persecucións en carros e non sei que e tal, e é CSI, se nota moitísimo. Entón, joder, quítache un pouco da narración. Pero, eu insisto, eu estive entretido, entón estive intentado un polo en me, pero digo, non, es que realmente disfrutei o filme. É unha chorrada, pero Sai a rapaza do primeiro filme ou así. Creo que podría verse como unha historia independente, porque non... Porque no trailer parecía que salía xa de maior, non? Como xa que creceu nese mundo hostil, xa era como a xefaza. Eu creo que non, pero non sei, non estou seguro. O sea, partía un universo, eso sí, pero é como un universo como a posteriori, 4 anos máis tarde ou tal, non? E hai algunha referencia de que a xente pensaba que en Busan te podías refugiar e non sei que e tal, nas noticias, non? Pero resulta que non e tal, non? Eu non lle vexo moita máis relación co primeiro filme, igual estou confundido e efectivamente o que diste, non? Que unha das rapazas era tal. Non sei, a min pareceme que o sea, para pasar o tempo, tampouco non nada do outro mundo, pero eu poño en recomendación porque pasei 9. E cando esperaba que fose prevención, vale? Entón, algo máis? Pois eu quero hablar dunha moi prevención, pero é moi prevención porque é un documental real. Earthlings é un documental sobre as industrias alimentarias, é un pouco pois o das mortes de Cannibal Holocaust, pero elevado a 10.000 mortes de animais e tal, terrorífico. Se tes unha mente medianamente sana non podes verlo, é algo terrible. É un documental durísimo, está ben feito, por dicilo de alguma maneira. O narrador é Joaquín Phoenix. Bueno, digo que é prevención, pero porque é algo do máis terrible que eu probablemente puiden ver do proceso de como se cargan das maneiras, dos modos máis cruéis aos animais e do que nos chega. Bueno, prevención dentro de que cuidado con este documentario, porque algo vale, non podo describir. Moi ben, pois nada, nos metemos unha prevención aí. Vale, pois eu vou recomendar unha curta, xa ten uns anos, que teño por aquí a chuleta. Bueno, penso que é 2007, agora non a toco, non? O director Trevor Kaywood, que basicamente isto é o único que ten como director, esta curta, porque, bueno, dedícase a tema de efectos especiais, non? É así o máis relevante que ten, participou nas continuacións de Matrix e tal. E nada, esta curta eu a vin de casualidade un día no YouTube, non? Desto de que unha páxina te recomenda, pois, 10 curtas de ciencia ficción ou 10 curtas de terror, non? E nada, estaba así, pois eso, vendo a páxina e tal, e din con esta curta que se chama Terminus, e me parece que está genial. Vai de un tipo que está, bueno, comeza así, ¿no? Está sentado nun banco para coller o metro e aparece unha presencia que no seu caso é unha especie de humanoide como de cemento, non? Que se pon a bailar diante del e chama a súa atención. Entón, desde ese momento xa non pode despegarse desa presencia. De feito, hai algún momento que lembroume a It Follows, por exemplo, non? Digamos, o día a día, non? Do seu estrés na oficina e levar esa carga tras de sí. Bueno, non quero contar moito máis, pero encántame como está feito. É unha pena que, para mí, personalmente, que non se animara a facer nada máis o director. Está genial. Ton recomendación. Para mí, en recomendación. Aparte, perdínlle a pista, estive mogollón de tempo buscando, ademais non lembraba o título. Atopeino, bueno, Antonte,
Foi como, vamos, isto meto xa en recomendacións. Pois estupendo. Pois, para concluir, vou falar para concluir rápido, porque nos fomos da hora moitísimo. Xente esperando a Eating Alive, The Rise and Fall of the Italian Cannibal Film, vale? Moi apropiado. Sí, aparte vina recentemente xusto para tener un pouco de información sobre Cannibal Holocaust e outros filmes relativos, ¿no? Relacionados. Está dirixido por Callum Waddell, que tamén dirixiu outros como Slice and Dice, The Rise and Fall of the Slasher, Yellow Fever, The Rise and Fall of the Giallo. Bueno, ten como varios documentarios enfocados ao cinema. Como fan, bueno, non sei, como Xavier Mendic ou así. O sea, hai xente que fai eso, un documentario sobre cinema e tal. E este é, pues, enfocado ao subxénero de caníbais na Italia e cos protagonistas Umberto Lenzi, Ruggero Deodato, Kellman, todos, Sergio Martino, todos botando merda, todos dándose navalladas entre sí, e depois unha universitaria que dá navalladas a todos por machistas e racistas e non sei que. Recomendación, ¿no? O sea, un filme que, bueno, non ten máis, é un documentario cuxo centro está enfocado, digamos, a intervención ou testemunha da xente que participou neses filmes con cortes dos filmes dos que se falan e tal. E ben, está ben montado, informativo, ademais sobre un subxénero no que eu particularmente non coñezo moito, non coñezo o Cannibal Holocaust e par máis. Entón, bueno, ben, o sea, en realidade os documentarios deste home, pues, é de 2015, están ben, e este, pues, eso, como material de divulgación, ben, o sea que, mira, 3 recomendacións por a minha parte, estupendo, non contado. Fica anotado. Bueno, temos que acabar con esto, porque se non me... pero non mencionamos Cannibal. Sí. Agora temos que encontrar o hype da segunda temporada, que eu creo que xa máis ou menos está orientado. Bon, pues máis unha vez, agradecer ao Galloso, a xentileza por facernos tal, agradecer a Momiño especialmente, que foi unha persoa moi constante comentándonos cousas e tal, ao resto da xente que comentades en Twitter, en Facebook, en Instagram, ninguén comenta na páxina, pero tamén se pode, en iVoox, e nada, e a todos e todas vos por estades cada capítulo. De aquí a unhas semanas nada, estamos aquí de volta en breves, eso, ata que chegou aí a primeira, a ver que tal eso. En breves voltamos aquí para a segunda, e vou agradecervos a vos tamén. Esta primeira temporada foi moi agradable, ustedes son moi bons compañeiros. Neste ambiente, pues, é maravilloso, se ven con moito gusto aí a gravar. Sí, isto a hostia, foi unha idea perfecta poder facer isto, bueno, eso tamén gracias a vos, bueno, gracias ao Galloso tamén, como sempre. Vémonos dentro de pouquinho. Ata a próxima. Veña. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.